Mar de Frades afánase para dar forma ao seu proxecto Estrela. Dende que mercaron no 2017, a finca Pazo do Monte comeza a coller forma tras uns meses intensivos de traballo. É un proxecto ilusionante. Pazo do Monte, bueno, é un pazo, como vedes, está, bueno, ten unha obra importante por levar a cabo, pero o importante para nós é a superficie. É a superficie de 21 hectáreas que ten ao redor e que estamos plantando. Estamos priorizando, de feito, os traballos na plantación e, posteriormente, virá pois o proxecto do Pazo. Todas xuntas, 21 hectáreas en Galicia, concretamente no Val do Salnés, que é onde estamos, pois é casi un regalo, non? Co minifundismo que temos, a parcela media no Salnés está en torno aos 1.100 metros cuadrados, entón, bueno, pois 21 hectáreas, contar cunha plantación de, neste caso, Albariño, de 21 hectáreas, pois é un gusto. Pazo do Monte é a aposta máis importante que a de Gaten en marcha, aproveitando que o calor aínda non chegou ao Val do Salnés, están volcados na plantación destas 21 hectáreas de terreo, que algún día estarán cubertas de viñedo da variedade Albariño. Estamos a tope, estamos no momento que estamos, que é a primavera, que é o momento de plantar, que a cepa enraíce, afortunadamente vamos apurados porque é unha superficie importante, pero afortunadamente pois o tempo non está vindo especialmente caluroso, entón, bueno, danos un pouco un respiro, calculamos que quizáis a mediados do mes que ven este rematada, pero bueno, é difícil tamén de decir. As choivas, por un lado, bueno, fan que non teñamos especialmente, que non sea unha primavera calurosa, pero tamén nos trouxeron problemas no terreo, porque ao final todo o que choveu arrastra, empeza a facerche regos, bueno, en fin, pero a obra vai a bo ritmo. Pazo do Monte, posible que estas hectáreas que hoxe estades vendo arrancar, pois sexan un viño, un novo proxecto para Mar de Frades, pero eso son cuestións que hai que ir vendo co tempo, non? Con este proxecto ambicioso por diante, Mar de Frades quere facer partícipes desta ilusión aos seus visitantes e a todo aquel que queira poñer o seu grande area. Por iso, desenvolveron unha novidosa actividade no turística, bautizada como Orixe. Sou unha persona que me gusta especialmente o mundo da viticultura, por a miña formación tamén, pois no momento en que adquirimos o pazo e tiñamos claro que isto se iba a levar a cabo unha plantación e ademais de unhas dimensións importantes, vino clarísimo, dixen, non, eu levo a miña xente ali, o sea, non só van visitar a bodega, senón de alguna maneira os temos que acercar e así se urdiu a visita a Orixen. Puxemos en marcha pois unha visita especial, bueno, este ano temos a parte da visita diaria á bodega, puxemos en marcha tres tipos de visitas especiales, e unha delas, que é a máis ilusionante, ten que ver co pazo, chamase visita orixe, e tratase de que o visitante ou enoturista veña a coñecer, lóxicamente, Pazo do Monte, pero veña tamén un pouco atarse a terra, tocar a terra, e plantar unha cepa coas súas propias mans, apadriñala, darlle o seu nome, que quede aí para a posteridade, que a poida visitar, que a poida vendimar, bueno, pois ao final é un vínculo, non, de unión. Non todos os días temos a posibilidade de plantar unha viña, de partir de cero, entón, bueno, parece unos ideal, xa que estamos con unha superficie de viñedo importante, pois poder deixar que o enoturista se achegue, poña o seu gran de arena. Deste xeito, a adega abre as portas de Pazo do Monte, ofrecendo ao visitante participar dunha actividade non demasiado frecuente. É algo que, bueno, non é un proxecto habitual, non é algo que ninguna bodega teña feito antes, pareceunos superinteresante. A parte, poñemos toda a nosa ilusión, porque é moita, xa vos digo, arrancar con unha plantación de cero, superficie importante, entón, bueno, pois esa ilusión transmitimos a xente, e a xente recibe a ben, non? Nas portas abertas tuvemos xa a primeira toma de contacto, o enoturista veu, fixemos xa algunha plantación e estamos super contentos. Nos recibimos a nosa xente en Meis, que é onde está a sede da bodega de Mar de Frades, ubicámonos, a xente, bueno, pues, falaslle un pouco da denominación, contarlle como chegamos tamén a donde estamos, en Finca Baliñas, en Meis, e contarlle os novos proxectos que temos en marcha. Lóxicamente, Pazo do Monte, a día de hoxe, é o principal. Trasladámonos
Dende a bodega a Pazo do Monte falamos un pouco do que é a historia do Pazo, de como chegou a nós dende a súa fundación no século XVII. Bueno, acto seguido, adentrámonos na parcela, falamos un pouco do que é unha cepa, do que son os patróns, dos que son os clons de Albariño, en fin, un pouco sobre viticultura, e procedemos á plantación e ao apadriñamento, claro. Non é habitual que unha adega do Salnés teña por diante a plantación de 21 hectáreas de viñedo, pero menos aínda que abra súas portas ás visitas e que, ademais, lles ofreza participar. Trátase dun produto enoturístico novidoso que busca diversificar a oferta. É unha maneira de diversificar, non? A xente, lóxicamente, chegase a nós, quere coñecer unha bodega, como facemos, como traballamos a terra, como elaboramos o noso viño, quere catalo, lóxicamente, pero bueno, no momento no que estamos de novo proxecto, de nova plantación, non hai mellor maneira que partir de cero. O sea, a orixe, que é a orixe dunha copa de viño? É isto. Entón, non hai mellor maneira que leválos a atarse, non? A terra. Na zona na que estamos, no Val do Salnés, na denominación Rías Baixas, afortunadamente estamos medrando. Día a día vémolo nós, ven as bodegas pequenas, veno tamén as bodegas máis grandes, que xa o mellor o teñen máis desenrolado, e trátase precisamente de ser capaces de transmitirlle ao enoturista novas experiencias, novas sensacións, non só, lóxicamente, catar un viño, que é unha experiencia, bueno, que pode ser, lóxicamente, maravillosa, pero trátase de diversificar. Non? Así camiñar todos xuntos. O enoturista poderá participar así do nacemento dunha nova etapa para Pazo do Monte, un proxecto que aínda está por definir, pero que seguro terá moito que aportar a Mar de Frades. Centrámonos na plantación porque, ademais, nos urxe no momento no que estamos, non podemos, temos que rematala, non? Estamos en primavera, temos que rematala. Hai que, ademais, darse conta de que a cepa necesita 3, 4 ou 5 anos para chegar arriba, para parrar e que se empece a dar producción, o sea que o que necesitamos basicamente é a nosa parcela o máximo rendemento. E o proxecto do Pazo, o fin último do Pazo virá a posteriori, non? Hai que darlle unha volta, é un Pazo pequeniño pero precioso, con un xardín, eu podo me dar idea, non? Botando imaginación de como quedará un porche xenial, ca súa capela ao lado, co seu piorno, co seu hórreo, cabaceiro, chamémoslle nós. Entón, bueno, pois é probable que se dedique a eventos, ou, en fin, non che podo adiantar nada porque isto tampouco depende de nós.